Hai que combater a política criminal e bárbara do capital. O capitalismo non se pode humanizar. O único voto útil é o voto comunista. Hagamos que a crise apaguen el. Pola socialización dos medios de produción. Pola saúde e benestar do povo. A educación e a cultura non son un negocio. Por unha vivenda digna. Na defensa da terra e do mar. Todo para a clase obreira. Polo poder obreiro e o socialismo. O capitalismo non hai futuro. Ou eles ou nós. Vota clase obreira. Vota comunista. Vota comunistas da Galicia.